Boas tardes, se escoitan o informativo Sen Barreiras que facemos dende Cogami, a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade. Unha vez máis, agardamos que sexan do seu interese as informacións que lles ofrecemos, en as que lles falamos de proxectos, de programas, de vivencias, de normas. En definitiva, falamos de temas relacionados co colectivo das persoas con discapacidade. Iniciamos este novo informativo cos titulares. Isto é un adianto. Cogami pretende construir en Lalín vivendas adaptadas para persoas con discapacidade física. Tamén lles adiantamos que inician as xornadas Preto de Ti que organiza en Lugo a Asociación de Mulleres con Discapacidade de Galicia en colaboración co Concello. Ata o mes de xuño falarase sobre a participación social das mulleres. Outro tema que trataremos é sobre un taller de habilidades sociais que desenvolveu a Federación de Cogami en Pontevedra, no que aprenden a ir de compras persoas con discapacidade de Mos. Tamén lles falaremos outro taller, desta vez, de hixiene persoal que Cogami impartiu en Forcarei. Outro tema que lles adiantamos hoxe é que rematan 3 cursos de formación profesional para persoas con discapacidade que Cogami impartiu en Ourense, Lugo e Santiago. E para rematar, falámoslles de que esta semana remata en Ferrol, en Valde Dubra, o programa Quérote de Afectividade e Autocoñecemento, a través do cal as persoas con discapacidade poden falar de sexo sen tabús. Iniciamos cunha noticia que consideramos moi interesante para as persoas do noso colectivo que estean pensando en comprar unha vivenda no Concello de Lalín. O presidente de Cogami trasladoulle ao Concello unha proposta para construir vivendas totalmente adaptadas e domotizadas como as construídas en Santiago hai 3 anos na zona de Fontiñas. Os concelleiros de Urbanismo e Servizos Sociais da capital da comarca do Deza gústalles este proxecto e poñen a disposición da Confederación propostas de parcelas municipais para poder construir entre 13 e 12 pisos. As parcelas que ofertan están situadas nas inmediacións da estación de autobuses e na zona onde estaban as antigas vivendas dos mestres. Arestora en Cogami estánse a mirar se as parcelas facilitadas polo Concello de Lalín se adaptan ao proxecto de construir vivendas sen exclusión. Esta semana inicia en Lugo o programa Preto de Ti, un punto de encontro aberto a todas e todos no que profesionais de ámbitos diversos como traballo social, psicoloxía, dereito ou xornalismo van a fondar en temas tan importantes como son a igualdade e a normalización da participación social das mulleres. As xornadas Preto de Ti organizas a Asociación de Mulleres con Discapacidade de Galicia, a CADAR, en colaboración coa Casa da Muller do Concello de Lugo. Preto de Ti inicia esta semana cun obradoiro que vai falar sobre a xestión de subvencións para ONGs e como se deben elaborar os proxectos e memorias. O segundo obradoiro desenvolverase a semana que ven e nel vaise tratar de explicar aos representantes de entidades pequenas como se debe facer a difusión de informacións nos medios de comunicación. Dende esta semana e ata o mes de xuño desenvolveránse os obradoiros e as charlas informativas. Se están interesados en máis información, teñen exposta na páxina web de Cogami no apartado Eventos, ademais das redes sociais que teñen abertas á entidade. Esta fin de semana, un grupo formado por 15 usuarios de Cogami en Mos foi de compras a un centro comercial. Esta actividade, que semella ser moi común porque todos imos de cando en vez ao supermercado, ás veces no noso colectivo non se pode realizar por problemas de barreiras, tanto barreiras físicas por accesos impracticables como por barreiras mentais, xa que ás veces as familias sobreprotexen as persoas con discapacidade e non as implican nas tarefas comuns da vida familiar. Por iso en Cogami se desenvolve un obradoiro de habilidades da vida diaria dende hai case 2 anos. Nel, os nosos usuarios de Mos aprenden a ser máis autónomos e a desenvolverse en calquera das facetas cotiás da vida. En Mos dispoñen dunha vivenda que lles cedeu o Ministerio de Sanidade e nela teñen que realizar todo tipo de tarefas domésticas. A tarefa que realizaron nesta ocasión consistía en ir de compras ao Centro Comercial Gran Vía de Vigo, quen lles dou unha cantidade de 1.000 euros para gastar en produtos de cociña, comida, pequenos electrodomésticos e outros útiles do fogar necesarios para o taller.
Os participantes estiveron acompañados pola terapeuta ocupacional de Kogami, Nuria Campoy, e pola pedagoga Verónica Castro. Para ser máis rápidos, distribuíronse en grupos e realizaron as compras que tiñan anotadas nunha lista. Con este tipo de tarefas, o que se pretende é que coñezan e xestionen axeitadamente os cartos, a utilización do euro, a elaboración de orzamentos, recibos, etc., e tamén recoñecer os diferentes tipos de produtos do mercado. Outro taller que Kogami desenvolveu esta semana ten que ver co cuidado dos hábitos correctos de hixiene persoal. No Centro Social da Terceira Idade de Forcarei, a profesora da Confederación Endeza Itabeirós, Mercedes Mallo, impartiu un taller de hixiene persoal para persoas con discapacidade do Concello. Con este tipo de talleres preténdese educar da importancia que ten o cuidado e a hixiene persoal para ter unha vida saudable. Kogami intenta que a través deste tipo de obradoiros as persoas adquiran uns hábitos de hixiene que ás veces son escasos ou nulos. Neste obradoiro tratáronse temas como a necesidade de ducharse diariamente, a hixiene exhaustiva de certas partes do corpo, a necesidade de lavar as mans cada vez que se realizan certas tarefas, o lavado dos dentes, en fin, seguir unhas pautas de hixiene que non sempre se realizan e que conseguen facernos sentir ben tanto a nós como aos demais. Esta semana, a Confederación Galega de Persoas con Discapacidade poñía fin a 3 cursos de formación profesional que estivo impartindo en Ourense, Lugo e Santiago. O curso de Ourense durou 200 horas e foi de informática básica. Nel participaron 14 persoas con discapacidade que aprenderon o manexo de follas de cálculo, internet, procesador de textos e sistema operativo, entre outros. O curso de Lugo foi de plataformas de comercio electrónico online. Participaron 15 persoas con discapacidade que durante 240 horas de clases presenciais tiveron materiais como comercio electrónico, e-marketing, web 2.0 ou bases de datos de comercialización e seguridade informática. O curso de formación impartido en Santiago por Kogami foi de telefonista recepcionista. Contou coa presenza de 15 alumnos que se formaron en materias como ofimática básica, aspectos administrativos de recepción, técnicas de comunicación oral e mecanografía. Os 3 cursos de formación profesional que remata Kogami financiounos a Consellería de Traballo e Benestar, Dirección Xeral da Dependencia e Autonomía Persoal da Xunta de Galicia e mailo Fondo Social Europeo. Con estes cursos, o que se quere é que as persoas con discapacidade teñan formación adecuada para poder conseguir canto antes un emprego. En Ferrol e Valdodubra rematan por este ano o programa de afectividade de autocoñecemento que lles imparte o Centro Quérote. Durante 3 meses, persoas con discapacidade do centro que Kogami ten en Ferrol e da Asociación Avante de Valdodubra estiveron recibindo información e asesoramento mediante talleres didácticos sobre temática afectiva sexual. Estes obradoiros pretenden normalizar a atención ás persoas con discapacidade física, psíquica, mental ou sensorial pertencentes ao tecido asociativo de Kogami no terreo afectivo sexual, axudándolle a integrar na súa sexualidade a discapacidade que teñen dende a normalidade e borrar con isto os estereotipos sociais que existen, máis marcados aínda nas mulleres con discapacidade. Este tipo de actividades de educación afectivo-sexual confórmanse tanto básicas como necesarias para posibilitar a creación dun espazo que permita ás persoas con discapacidade expresarse, falar e compartir a súa vivencia como seres sexuados. Pois ata aquí chega o noso informativo desta semana, o informativo sen barreiras de Kogami. Queremos recordarlles que estamos coa campaña da renda e que é preciso que marquen o recadro fins sociais cando fagan a declaración porque así destinan o 0,7% a entidades como a nosa, nas que traballamos cada día pola mellora dos colectivos máis desfavorecidos. Grazas por acompañarnos e agardamos que nos escoiten en vindeiros boletíns sociais, tendo como protagonista o colectivo das persoas con discapacidade que traballa cara a unha sociedade máis inclusiva. Se queren saber algo máis de Kogami, poden facelo a través da web www.kogami.es ou tamén a través das redes sociais Facebook, Twitter, Twenty e mesmo o blog kogami.blogspot.com. Informoulles Cristina Pet. Ata a próxima.